Somos Antón, Anxo, Jorge e Rosalía e presentávosvos o noso proxecto Mira ben por onde pisas. Durante estas dúas sesións, coa colaboración do noso profesor Carlos Núñez, estivemos aprendendo a modelar o solo para darlle a forma que desexamos. Para iso, usamos dous tipos de moldes chamados protos e protos modificados. No proto normal, a cantidade adecuada de mazazos sería de 26 golpes por cada 5 cm, en que no proto modificado, a cantidade adecuada sería de 60 golpes por cada 8 cm de altura de terra. Aínda que para este último caso empregaríase unha máquina especializada que afroaría o traballo manual chamada compactadora.